Imos coa información deportiva. Ribeira colle esta fin de semana o Campeonato Galego de Traiñeiras. Preto de 600 remeiros participarán nesta proba que se desenvolverá nas augas de Aguiño. A emoción do remo en Banco Fixo regresa a Ribeira cunha cita marcada en vermello no calendario autonómico, o Campeonato Galego de Traiñeiras absoluto e de veteranos. As augas próximas ao Porto de Aguiño será o escenario no que se desenvolverá esta cita fixada para os días 7 e 8 de xullo. O sábado 7 de xuño, cas fase clasificatoria, pola tarde, e despois o domingo a mañán, o domingo 8 de xuño, xa cas finais das clasificacións do día anterior. A verdade, quero agradecer á Federación Galega de Remo que dende o 2011 pois non temos un campeonato destas características aquí, que xunto tamén co campeonato de bateis e ca bandeira do Concello de Ribeira de xullo, pois temos uns campeonatos, 3 campeonatos que vamos a poder desenvolver este ano aquí no noso Concello. E agradeceu o labor do Club de Remo Ribeira, que leva todo o peso da organización destas probas. O representante da Federación Galega de Remo, Gustavo Vázquez, agradeceu a implicación dos clubs e dos concellos para poder desenvolver probas como este Campeonato Galego de Traiñeiras que se vivirá esta fin de semana en Aguiño. Darlles gracias ao Club de Remo Ribeira, porque sin o factor humano este tipo de campeonato sería imposible. Gracias ao Concello de Ribeira por apoiar ao clube. A verdade que o campeonato, como ben decides, non se celebra desde 2011, pero a verdade que é un enclave para o remo de Traíñas espectacular, un campo pois moi... Bueno, xe que pode haber incluso ola ou non, eso é incertidumbre, esta incertidumbre tamén creo que é boa para este deporte. Depois o enclave, o paisaje, todo é increíble. Nos últimos anos cambiouse o sistema de clasificación, por iso se desenvolve a dobre xornada. Isto a nivel dos pueblos penso que é importante porque requiere que o sábado a mellor hai casi máis de 600 deportistas en competición, eso pois conleva que moitos deles pois poden ir antes, poden comer, aficionados, así que xa a nivel deportivo é importante, a nivel económico e turístico penso que tamén, e despois pois todos estes, neste caso clasificados, pois terían que volver o domingo, non? Así que apoiar este tipo de iniciativas penso que é importante. Pola súa banda, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, agradeceu todo o traballo que está a realizar o club de remo local ao longo de todo o ano e tamén a Federación, xa que grazas a estas dous entidades, Ribeira gozará dunha competición de primeiro nivel. Que vai atraer moita xente visitante ao noso concello, que como ben dicían antes, pois vai a ser un revulsivo para coñecer Ribeira dende un punto de vista diferente, dende o punto de vista deportivo, e indicar que o campo de regatas pois é unha dos nosos puntos fortes, non? Hai moitos campos de regatas que teñen unhas augas moi tranquilas, e precisamente en Aguiño pois hai esa presenza de ondas e tamén de correntes que poden dificultar un pouco máis a regata e, por tanto, pois darlle un poquinho máis de emoción. E apuntou que o Club de Remo de Ribeira precisa ter novas instalacións, polo que está en pleno proceso de construción a que será ese novo club, a sede do novo club, que esperamos que sexa unha realidade máis pronto que tarde. Estáse traballando nesa sede e indicar que tamén imos facer unha nova petición tamén a raíz de falar xa co propio club a Portos de Galiza para poder ter un pouquiño máis de espazo onde poder albergar todo o material, tanto sexan traíñas, remos como remolques, para que poidan facer esa práctica deportiva na parroquia de Aguiño dunha maneira profesional e que sexa un revulsivo non só para a propia parroquia, senón que tamén se sumen moitos máis remeiros e remeiras unha vez que as instalacións estean rematadas. Esta fin de semana, sábado e domingo, Ribeira será o centro neurálxico do remo autonómico ao acoller o Campeonato Galego de Traiñeiras.